Ola a todos, hoxe en Conversas con imos falar con Aurelio Álvarez, un dos fundadores e ata hai pouco presidente da agrupación musical de Goián. Contanos un pouquiño como foi o comenzo da agrupación musical de Goián, como xurxiu a idea. A idea xurxiu na APA do Colegio Pintor Antonio Fernández de Goián, que naquel momento estábamos nós, e como actividade extraescolar decidimos montar unha escola de música. En xaneiro do 1994 comenzouse a dar clases como actividade extraescolar de solfexo. Xa a finales de ano se compraron os primeiros instrumentos coa participación de todos os pais. A primeira directiva estaba formada por, estaba eu como presidente, Juan Álvarez era secretario tesorero, Carmela Delgado, Rosa Hernández e Pili Santos eran vocais da banda de música. Foi unha directiva que traballou moitísimo porque empezamos de cero naquel momento, que conste que nos parecía un proxecto imposible de facer. Entón contanos, desde que empezou a agrupación no colexio hasta que chegandes a día de hoxe no auditorio con esta aula de música, como foi esa trayectoria? Bueno, empezouse gracias ao claustro de profesores do colegio. Tuvemos na aula do colegio, fixéronse os primeiros ensaios. E logo as actuacións tuvemos que empezaros a facer na iglesia de Goián, porque non había outro sitio. Don Ángel colaborou moitísimo ca banda de música. No 2003 se inaugurou o auditorio, no 2005 foi a San Martín de la Vega, despois no 2000 tamén estuvo en Tomar, en Portugal, e logo fixo concertos populares e concertos con outras bandas, pois casi por toda Galicia. E despois de máis de 20 anos con todo isto, desde o ano pasado que xa non eres o presidente da directiva, non sintes pena ou contanos así un pouco o que viviste? Bueno, foron moitas vivencias en 20 e tantos anos. Hubo cousas moi boas, hubo cousas malas, pero bueno, empezamos ca banda que eran nenos pequeniños. Pois mira, a banda empezou con nenos de 6, o maior tiña 16 anos naquel momento. E a veces, cando íbamos a actuar por aí, pois pensaba que en vez de 2 fillos tiña 45 ou 46, pero bueno, a ilusión máis grande que me fai é que esta banda de música continúa adiante, porque isto vai a ser para moitos anos, non vai a ser cousa de poucos días, vai a ser para moitos anos. Bueno, Aurelio, pois moitas gracias por falar con nós e desexamos que a agrupación musical de Goián pois siga durante moitísimos anos máis pois con esta labor que está faendo. Bueno, gracias a vos.